Por nós, por todas. Ese é o lema elixido pola Deputación de Pontevedra para conmemorar o Día Internacional da Muller, un lema que dende esta mañá colga da balconada do Pazo. Ademais desta lona, a institución provincial quiso que os paraugas tomasen especial importancia na celebración deste 8M. Unha obra rompedora, sorprendente, vanguardista, dinámica, que fala de mulleres poderosas e libres e da nosa sororidade contra os negacionistas, contra eses que pretenden decir que non hai desigualdade e que non existe a violencia de xénero, e contra as afirmacións que negan todo o que padecemos as mulleres para acadar os nosos dereitos. Esta acción artística, titulada Fortaleza da Razón, foi creada por Irene Silva e contou coa colaboración da Asociación Cultural Alfombras de Bueu. Esta fortaleza da razón, que como se titula esta acción, xurde do compromiso, xurde da necesidade de expresar claramente a posición na que estamos e da que non imos a dar un paso atrás, porque chover, chove. Chove todos os días, están chovendo todos os días argumentos falaces, mentiras contra os logros da conquista dos dereitos en igualdade. Está esta chuvia diaria querendo empaparnos as conciencias, pesarnos no avance. Por iso, este muro. En total, 200 paraugas e 100 palabras cos que a Deputación de Pontevedra quere dar un paso máis na loita pola igualdade.